nenos e nenas que nacen hoxe nos hospitais galegos chegan ao mundo chorando como a casa sempre, pero seguramente con menos motivos, porque todos veñen amparados por leis que os igualan en dereitos básicos. Pero, aínda que todos nazan nos mesmos hospitais, cada un é da súa casa e a súa familia vaille dar unha formación que lle vai dar ou quitar oportunidades na vida. Diso é do que vai tratar este capítulo, do que significou ao longo da historia de Galicia a casa e a familia na que se nace. Neste capítulo de Historias de Galicia imoslle falar de tres familias, unha nobre, outra fidalga e outra labrega. E tamén falaremos da casa e da familia mariñeira. Os nobres loitaron por ter poder, os fidalgos, sobre todo por aparentar que o tiñan, e os labregos e os mariñeiros loitaron por sobrevivir. Outra diferenza era que os nobres vivían en castelos, os fidalgos en pazos, e os que traballaban a terra e o mar vivían en casas. A primeira historia deste capítulo aconteceu neste castelo de Soutomaior hai 550 anos. O seu protagonista foi un home clave na historia de Galicia. Era fillo dun conde, pero o seu pai nunca o quixo recoñecer como fillo. Este mozo é Pedro Madruga, fillo bastardo do conde de Soutomaior. O seu pai non quixo recoñecelo e por iso non poderá herdar ningún título nobiliario nin o patrimonio familiar. Como moitos outros fillos naturais, bastardos ou espurios de nobres, o protagonista da nosa historia está destinado a ser clérigo. Pedro xa leva varios anos no mosteiro e esta mañá recibiu correspondencia do seu irmán, Álvaro Páez, fillo lexítimo e herdeiro da casa de Soutomaior. Nela, e con gran pesar, comunícalle a recente morte do seu pai, Fernán Yáñez de Soutomaior. A noticia alimenta a amargura de Pedro. Sábese descendente de dúas das principais familias e casas nobres de Galicia. A súa nai é da casa de Monterrei e o seu pai era Fernán Yáñez de Soutomaior, pero el non é nobre nin a priori ten posibilidades de selo. Nunca saberemos con certeza por que o pai e a nai de Pedro Madruga, sendo os dous nobres, nunca chegaron a casar. Pero sí sabemos que daquela, máis ca hoxe, o matrimonio non se rexía polo amor nin pola necesidade de recoñecer os fillos ilexítimos para convertilos en herdeiros. Actualmente seguen existindo en Galicia litixios polos que alguén reclama un título nobiliario. É o caso de Francisco Abraldes, este albanel de Ribeira que leva máis de 20 anos pleiteando coa xustiza para que recoñeza que ele é o marqués de Abraldes. De conseguilo, el, igual que Pedro Madruga, pasaría de plebeo a nobre. Pero a nobreza ten xa desde a Idade Media normas moi estrictas para a transmisión de títulos nobiliarios. Na nobreza era o fillo varón máis vello quen recibía o título nobiliario, os dereitos de propiedade sobre fortalezas, casas e terras e de dominio sobre os servos. O problema complicábase cando non había descendentes lexítimos. Se algunha clase social era pechada na Idade Media, esa era a nobreza. Nobre érase por nacemento ou non había maneira de selo. Era un dereito de sangue. Pero como toda regra, esta tamén tiña a súa excepción. Esta mañá na cara de Pedro xa non se aprecia ningunha amargura. Segue tendo a mesma expresión de determinación, pero o seu futuro acaba de cambiar de horizonte radicalmente. Diríxese cara ao castelo de Soutomaior acompañado por un emisario do seu medio irmán, Álvaro Páez de Soutomaior, quen ao non ter descendencia intercedeu ante o rei de Castela Enrique IV para que lexitime ao seu medio irmán para a sucesión da casa de Soutomaior. Finalmente, o rei accedeu á súa petición. Pedro Madruga fíxose co título de conde de Soutomaior en 1468 ao morrer o seu irmán e valedor Álvaro asediado aquí en Tui polos irmandiños. Vendo o perigo,
Pedro fuxiu a Portugal e desde ali un ano despois encabezou a reacción dos nobres galegos que significaría a derrota definitiva dos irmandiños. No ano que pasou no país veciño entablou amizade co rei portugués Afonso V e ali Pedro Madruga casou cunha nobre portuguesa. Esta é Teresa Tábora, convertida xa en muller de Pedro Álvarez de Soutomayor. É filla dun cabaleiro portugués que lle deu un gran dote para levar ao matrimonio. Acaban de chegar de Portugal e o seu marido estalle ensinando as dependencias do seu castelo. Como todo matrimonio da súa clase social de finais do século XV, o seu non foi froito do amor, senón dun acordo de interese entre dous grupos familiares que buscaba tamén reforzar unha alianza entre a Casa de Soutomayor e a coroa portuguesa. Desde Portugal, Pedro Álvarez de Soutomayor organizou un exército facilitado polo rei e os nobres portugueses e iniciou a reacción dos nobres galegos contra os irmandiños que o levaría ata as portas de Santiago, onde coa axuda do arcebispo Fonseca derrotou a 10.000 irmandiños. Pedro Álvarez de Soutomayor obrigou os irmandiños derrotados a reconstruir o castelo de Soutomayor e este de Sobroso, que tamén era da súa propiedade, e que os irmandiños derrubaran durante a segunda revolta. Pero, por circunstancias políticas complexas, Pedro Madruga acabou enfrontándose aos dous piores inimigos que podía ter un nobre galego daquel tempo: os reis católicos e o arcebispo Fonseca. Iso marcou o seu futuro, o da súa familia, e acabou significando a eliminación da nobreza galega como elite social con poder propio. Pedro e Teresa tiveron 7 fillos. O maior, Álvaro, o seu herdeiro, foi educado na corte dos reis católicos e acabou traizoando o seu pai. Herdou o señorío de Soutomayor co apoio e a confianza da coroa de Castela, a condición de se converter no novo prototipo de nobre galego, sumiso á vontade dos monarcas casteláns. Isto fixo que o seu pai se refuxiase en Portugal e desde ali tratou inútilmente de deserdalo. O final de Pedro Álvarez de Soutomayor segue envolto no misterio. Desapareceu en 1483, cando se dirixía a Alba de Tormes buscando a gracia e a reconciliación cos reis católicos. Esta é a asinatura de Pedro Álvarez de Soutomayor ou Pedro Madruga. Non sabemos o que dirán estas letras da súa personalidade, pero sí sabemos que era un home decidido e incluso cruel cos seus inimigos. Pasou a historia como Pedro Madruga porque sempre madrugaba máis cos seus inimigos para sorprendelos antes de estaren listos para a batalla. Como os demais nobres do seu tempo, tamén foi señor de moitos servos. Do traballo dos campesiños viviron desde sempre en Galicia as clases privilexiadas, a nobreza, a igrexa e desde o século XVI unha clase social nova que sempre se mirou no espello da nobreza, a fidalguía. Ata agora comprobamos a importancia que para a nobreza tiñan os lazos de sangue e os matrimonios de conveniencia concebidos para conservar e aumentar o seu poder político. E xa vimos tamén que desde finais do século XV a alta nobreza galega puxose ao servizo da coroa e marchou vivir á corte abandonando Galicia. O baleiro que deixou esa nobreza na elite social do país foron ocupando unhas familias que xa gozaban de certos privilexios, ben por servir ao Estado ou ben á Igrexa. Esas familias eran os fidalgos. Pero, quen eran os fidalgos galegos? Tiñan algo que ver co hijo de algo castelá, pero moi pouco coa imaxe de fidalgo soñador que nos deixou Cervantes no Quixote. Mais ben, os fidalgos galegos soñaban con ter un título nobiliario, un pazo coma este, e, sobre todo, soñaban con poder vivir de rendas. Fidalgos galegos foron os nobres de menor rango. Tamén houbo fidalgos da xerarquía eclesiástica e altos funcionarios ao servizo do Estado. Eran os privilexiados da sociedade do antigo réxime. As relacións entre a igrexa, a nobreza e a clase labrega eran sinxelas antes da irrupción da fidalguía. Os primeiros posuían a terra e os labregos pagaban unha renda a cambio de traballala. O nacemento da fidalguía cambiou sustancialmente a cuestión. A fidalguía galega era filla do sistema foral, que permitía que unha mesma terra fose aforada ou arrendada por un mosteiro a un fidalgo, e que este, ao día seguinte, lla puidese arrendar a varios labregos. O fidalgo
exprimía os labregos para así incrementar o beneficio e poder construir grandes pazos. No século XVII, a fidalguía galega atópase xa plenamente configurada e vive a súa época de fartura. Reforma ou construe os seus pazos máis suntuosos, defende os seus privilexios e adopta unhas maneiras de vivir semellantes ás da nobreza con título. Este é o Pazo de San Damián de Bruciños, hoxe convertido nun establecemento turístico. Antes chamouse Pousa de Cacabelos e despois Pazo da Costa. O seu primeiro dono foi o cura de Abruciños. O fillo máis vello do cura chamábase Xoán Fernández de Boán e foi un fidalgo moi importante do século XVII. Chegou a ser virrei do Perú. Xoán Fernández de Boán acaba de regresar de América coa súa esposa, Damiana de Landecho, tras amasar unha fortuna como virrei de Perú. O seu capital uniulle o da súa muller, que se convertera na máis rica de Lima despois de enviuvar 2 veces e de herdar os patrimonios dos seus maridos defuntos. Hoxe é un día especial para a familia, porque Damiana acaba de recoñecer como propia a Xosefa, a filla natural que tivera Xoán antes de ser destinado a América. Declarouna herdeira universal e autorizouna para usar o seu nome e apelido. Agora chámase Xosefa Damiana de Boán e Landecho. Acaba de converterse nunha rica herdeira cunha fortuna difícil de calcular. Nalgunha das conversas que mantivo Xosefa Damiana cos seus pais nunha das estancias deste pazo, falaron da importancia de concertar un matrimonio que incrementase a riqueza e o poder social da familia. A biografía desta rica herdeira é moi interesante e os seus amoríos foron moi soados no seu tempo. Comprometerase en matrimonio con un rico indiano, pero por intereses da familia acabou casando con Curmán. Xosefa Damiana escoita os últimos consellos da súa nai antes de recibir a visita de quen vai ser o seu home, o seu Curmán Pedro Fernández de Boán. Para a celebración da boda están agardando pola dispensa papal que está tramitando o embaixador en Roma, un fillo da condesa de Lemos. Xosefa Damiana acordou cos seus pais romper o compromiso de matrimonio co seu anterior prometido, Antonio del Barrio, un indiano rico que xa lle puxera casa, lle mercara coche e lle regalara 10.000 ducados en xoias e vestidos. El agora considérase burlado. Pedro Fernández de Boán ven visitar a súa curmá e prometida para dar un paseo polas inmediacións do pazo. Estáselle facendo longa a espera pola dispensa papal para poder casar. El xa se licenciara en teoloxía, pero deixou os hábitos para casar con Xosefa Damiana e converterse en señor da casa de Boán. A familia ten todo ultimado para a celebración da boda. Todos imaxinan o futuro de riqueza e esplendor que lle agarda o novo matrimonio. Todos pensan iso, menos o anterior mozo, que se considera ferido na súa honra. Algo inadmisible para que, entendo xa riqueza, aspiraba a ter recoñecemento social. Pedro Fernández de Boán e Xosefa Damiana de Boán casaron en Madrid o 8 de setembro de 1616. Tiveron 2 fillos aos que lle transmitiron as inmensas propiedades da familia. Imos ver unha delas que estaba aquí ao lado. Gracias. Hasta logo. Este é o Pazo de Boán que a parella mandou construir aquí na Praza do Ferro, en Ourense. 100 anos despois de construído, un bisneto deles tivo que vendelo para facerlle fronte ás débedas da familia. O último dos Boán morreu en 1825, solteiro, arruinado e vivindo case da caridade. Ese foi o final de moitas familias fidalgas, que chegaron incluso a perder os brasóns dos seus pazos. Neste Pazo de Vigo, agora convertido en hotel, están expostos dúcias de escudos procedentes de pazos e casas señoriais galegas. Son parte do noso patrimonio histórico e simbolizan o afán de ennobrecerse das case 11.000 familias galegas que tiñan o título de fidalguía a mediados do século XVIII. Ben, xa vimos neste capítulo a historia de 2 familias con escudos. A de Pedro Madruga, que sendo fillo bastardo chegou a conde por partida dobre, e a dos Boán, que sendo fillos de curas chegaron a formar unha rica liñaxe fidalga. Pero nunha historia da casa e da familia galega non podía faltar a casa rural e a familia labrega. A casa é a célula básica da sociedade campesiña. Como creación cultural xenuína do pobo galego, ten un significado máis amplo que o de ser a edificación destinada á vivenda.
En Galicia enténdese a casa labrega como a un conxunto formado polas edificacións, as propiedades, o gando e os membros da familia. Económicamente a casa funciona como a un centro de explotación e consumo familiar e culturalmente a casa ten un nome e unha personalidade moral. A casa non é só un refuxo contra os ataques do ambiente, tamén é o aglutinante que une entre sí os membros dunha mesma familia, que moitas veces teñen un alcume que é común a todos eles. Xa vimos que para os nobres e os fidalgos o matrimonio era unha alianza de intereses, pero casaban os labregos por amor? Depende. Miren este dibuixo de Castelao. A moza pregunta ao mozo: se fose rica, quereríasme máis? E el responde: non tiña por que quererche menos. Non sei se ela fixo ben en preguntar nada, pero imos coa terceira historia de hoxe. No Museo do Pobo Galego gárdanse útiles e documentos que son parte da historia da vida dos labregos. A nosa derradeira historia deste capítulo atopamos o rastro nunha carta guardada aquí no museo e remitida en 1978 desde Bos Aires ao matrimonio que aparece nesta fotografía. En esta carta, a filla emigrada pedíalle aos seus pais que o deixasen todo e marchasen con ela a Bos Aires, cousa que non chegarían a facer. Pero era tan importante a casa como para non deixala. Esta é a casa da herdade de Cira, máis coñecida como a Casa dos Fernández, no lugar de Irexe, parroquia de Moalde, no concello pontevedrés de Silleda. Aquí viviron e morreron as dúas persoas que aparecen na fotografía e aquí naceu a autora da carta. A primeira mención documental da Casa da Herdade de Cira data de 1687. Este é o documento de renovación do foro no que consta a descripción da casa, das propiedades e os nomes dos membros da familia. Salvo o hórreo e unha pequena ampliación de 1780, a casa mantense tal e como aparece descrita no documento. Os Fernández de Negreiros comezaron como foreiros. Isto quere dicir que mediante arrendamento tiñan dereito ao uso da terra e da casa, pero non á súa propiedade. Nemargantes, tras varias xeracións, como moitas familias galegas, acabarían converténdose en labregos acomodados. Isto conseguírono despois do traballo de varias xeracións e grazas a unha política familiar baseada na mellora do fillo máis vello. Isto significa que xeración tras xeración o primoxénito ia acumulando as distintas herdanzas, conseguindo deste xeito o aumento do patrimonio familiar. Ese obxectivo alcanzábase tamén mediante a celebración de matrimonios de interese para a casa, especialmente os chamados matrimonios trocados. Estaránse a preguntar que é un matrimonio trocado. Ímolo ver na derradeira historia de hoxe. Na notaría da parroquia de Rellas, o matrimonio Fernández e os seus fillos agardan a chegada da familia da Pena. Os Fernández e os da Pena xa traen acordadas todas as condicións do dobre matrimonio que vai unir as dúas familias. Pedro, o fillo máis vello e mellorado dos Fernández, vai quedar na casa e casar con Xosefa da Pena. En troques, a irmá de Pedro, Teresa, terá que casar con Antón, o herdeiro da casa dos da Pena. Se un dos matrimonios non chegase a celebrarse, tampouco tería validez o outro. As dúas casas teñen un patrimonio semellante e por iso as condicións son as mesmas para os dous matrimonios. Serán usufructuarios de todos os bens das casas nas que van vivir. A cambio, deberán coidar e alimentar os pais de cada unha das familias. E ningún dos fillos mellorados poderá botar da casa aos demais irmáns solteiros ata que casen ou decidan irse. Ademais, deberán reservar un cuarto para os irmáns que estén estudando para curas tanto na familia dos Fernández como na da Pena. Conforme este contrato de matrimonio entre os irmáns Fernández e os da Pena e outros documentos atopados no faiado desta casa, sabemos que a estrutura familiar dos Fernández de Negreiros se repetiu durante xeracións desde o século XVI ata comezos do século XX. O fillo máis vello era mellorado, e o segundo estudaba para cura e tiña reservado para sí, conforme consta neste documento, este cuarto na casa. Pero, por que estudaban para curas os segundóns nunha familia de labregos foreiros? Hoxe é día de celebración na casa dos Fernández. Xosé, o irmá que estaba estudando no seminario, acaba de ordenarse cura e vai ser destinado á parroquia de Moalde. Isto é unha gran noticia para toda a familia, porque significa que os 9 ferrados de centeo e os 2 capóns cebados
que a familia lle tería que pagar á igrexa como renda anual polas terras van quedar anulados na práctica. Como compensación, a familia comprométese a alimentar o irmá cura e a terlle un cuarto á súa disposición. Tamén ten que alimentarlle o cabalo e reservarlle unha corte. O final da historia da familia Fernández e da Casa de Herdade de Cira foi o mesmo co de moitas familias e casas labregas galegas. Quedou deshabitada nas derradeiras décadas do século XX. Neste caso, a única filla do matrimonio da foto que viamos no Museo do Pobo Galego é unha señora maior que vive en Bos Aires. Os seus pais morreron aquí nos anos 80 e o actual dono é un profesor alcarreño que despois de impartir clases durante 40 anos nunha universidade estadounidense buscaba un sitio tranquilo para estudar e para escribir. Xa vimos que nas casas nobres galegas, nas fidalgas e nas labregas vivían familias moi extensas que tiñan como obxectivo primordial aumentar o prestixio e o patrimonio da casa e transmitirlo a un herdeiro ou un morgado. Se comparamos o caso da Casa Mariñeira e da Casa Labrega, vemos que estamos ante dous mundos ben distintos. A familia Mariñeira tiña un pouco de terra e un moito de mar. Tense dito que para un labrego era preferible desfacer a familia antes que a casa. E tamén se sostén que para un mariñeiro a casa é exclusivamente un lugar físico, unha construcción que non ten as connotacións simbólicas sobre os ancestros familiares que garda a casa labrega. As casas mariñeiras eran pequenas e nelas case nunca convivían máis ca un matrimonio e os seus fillos. O sentido do patrimonio familiar tamén é distinto. Ter un barco é importantísimo e prestixioso nunha comunidade mariñeira, pero non ten o mesmo significado que ten para un labrego ter terras. As leiras sempre están no seu sitio, pero o barco ten que ir ao mar e ás veces non volve. Os principais bens dunha familia mariñeira están diariamente expostos a desaparecer e sometidos a unha constante incerteza. A familia segue sendo un núcleo social básico no que se seguen criando os galegos do futuro e no que reciben coidados, formación, valores e ideoloxía. Pero pódese seguir falando hoxe dun único modelo familiar? Fixémonos neste exemplo. Esta parella casou tarde porque os dous agardaron a ter un traballo máis ou menos estable. Ela non quixo ter fillos porque iso significaba renunciar á súa independencia. Despois de faláreno, decidiron adoptar un neno. Pero ao pouco de telo, as cousas comezaron a torcerse e logo se separaron. Ela levou o fillo adoptivo a vivir con ela á casa da súa nova parella, tamén divorciada. El volveu casar polo civil cunha muller divorciada que trouxo para a casa as dúas fillas que tiña do anterior matrimonio. As cousas non parecen ir mal na nova familia. Non discuten, nin falan moito, pero ven xuntos as noticias do día na televisión. A diversidade de modelos familiares inclúe parellas do mesmo sexo, parellas de feito, familias monoparentais, matrimonios interraciais e interculturais, todos transmisores de valores e ideoloxías diferentes, pero todos buscan o mellor para sí e para os seus.